Aprender a comer ou deixarse levar polas ilusións son algúns dos obxectivos da programación de Nadal do Concello de Lugo. No mercado de abastos, os nenos aproveitan para divertirse coa comida ou escribindo unhas cartas moi orixinais aos reis magos. Como estamos na plaza de abastos, inténtase que teñan unha temática de alimentación saudable, e, bueno, divertido, de Nadal, combinamos un poquinho, pois, con, por exemplo, unha carta aos reis na que lle expliquemos tamén o que eles deben comer para, para estar sans, e, un pouquinho así, combinado tamén con xogo libre e actividade física. Un dos puntos fortes é o baúl do mago na praza de San Marcos que deixa os máis pequenos cos ollos ben abertos. Me gustou que, que la baraja se, se convirtiera en cuatro. Cando mamá pensou en el dos de copas e sí, lo convirtió en un, en un dos de copas de dibujo que pasaban a de colorines. Parecía como si Mm, primeiro eran los de verdad y después los de pequeño, como volver a la infancia rápidamente. E a pregunta de como o mago Rafa conseguía facer este cambio de cartas, a resposta era clara. Es que es magia. As actividades rematan este ben. Residente do Concello de Lugo celebran o éxito desta edición da Xenda de Nadal. Tivemos novedades por o dividir as actividades en dúas zonas, na zona do Mil e eh, tamén aquí no Bello Cárcere, bueno, pois, pues, eh, pois pues surtiu un efecto positivo e, sobre todo, ter un espazo de xogos para as familias eh, no Mil, en donde podan xogar, pero tamén ter teatro, bueno, pois pues eso de OPEA que fora moitísima máis xente. O peche será a cabalgata do Reis Magos, o próximo Benres as seis e cuarto da tarde. Se irá do Parque da Milagrosa e chegarán á Praza Maior, onde as súas majestades atenderán as peticións dos máis pequenos.